nós. Avalían milleiros de estudos como este, informe da UNESCO que destaca o deseño adictivo de TikTok. Isto altera a atención e os hábitos de aprendizaxe, pois dificultando unha concentración prolongada, tanto en tarefas curriculares como de outro ámbito. Unha xeración que evite enfrontarse aos seus problemas mediante a versión constante que as redes sociais, unha xeración sen paciencia e sen capacidade para concentrarse nunha súa tarefa, unha xeración con problemas para relacionarse, non está preparada para afrontar os problemas da vida. O noso terceiro argumento é o experiencial, que podemos resumir en que a adversidade prepara para a adversidade. Karl Marheim, sociólogo e profesor universitario das Universidades de Londres e Goethe de Frankfurt del Meno, describe na súa obra Ensaios sobre a sociología do coñecemento o termo xeración social, como cortes de persoas nadas no mesmo rango de datas e, sobre todo, que comparten experiencias culturais similares. Centrándonos nisto último, podemos ver que xeracións son fillas, non de outra cousa, senón das circunstancias nas. Miren, a xeración de cristal non é de cristal por vontade propia, nin moitísimo menos. Nós nunca diremos isto ao longo deste debate. Son vítimas, as fixo así. Sen vivir experiencias relacionadas coa adversidade severa, é imposible que poidan ser de afrontalas. Isto xa o decía Séneca. Non hai ninguén menos afortunado que o home a quen a adversidade esquece, pois non ten oportunidade de poñerse a proba. O Balbino, de Memorias dun neno labrego, non representa unha realidade moi lonxana aos nosos días, non máis alá dunhas décadas, pero sí moi lonxana a xeración de cristal, porque as adversidades cambiaron, pero a capacidade minguou. Moitas grazas. Grazas a este metro, son capaz de medir longitudes. Grazas a esta báscula, podo pesar ouxectos e tamén persoas. Mais, como pode medir eu a capacidade que ten unha persoa para afrontarse a adversidade? Moi bo día, son Sergi Casal e estou como compañeiro Alejandro Berrios presentamos o Campus Vida da Universidade de Santiago de Compostela. Primeiro, agradecer ao equipo rival e tamén a xurado a posibilidade de estar hoxe aquí. A través da nosa tese, a capacidade nin é maior, nin é menor, senón que é diferente, defendemos unha rotunda postura en contra ante a pregunta plantexada hoxe aquí. A xeración de cristal ten unha menor capacidade para afrontar a adversidade que anteriores xeracións? Para isto contaremos con 3 sólidos argumentos. Un primeiro no cambio de formas de afrontamento, un segundo de resiliencia e un terceiro de saúde mental. Antes de nada, é primordial definir os termos pregunta capciosa, que, segundo a Real Academia Galega, estos termos defínense como cuestións que conten razonamentos con apariencia de verdade e que se di para enganar ou pôr en evidencia o interlocutor ou tamén para provocar unha resposta del que o comprometa. Precisamente por isto, demostraremos a través de todo o debate non só que a capacidade non é menor, que é diferente, como decimos na nosa tese, senón que os termos xeración de cristal son erróneos e no seu lugar empregaremos xeración de saúde mental. O noso primeiro argumento, o de cambio nas formas de afrontamento. Se ben pudese parecer que a nosa xeración enfronta menos desafíos tradicionais, como poden ser guerras ou tamén pobreza extrema, solemos enfrontarnos a outros desafíos únicos e complexos, como poden ser presión académica, inestabilidade laboral ou inseguridade económica. Isto require habilidades de enfrontamento diferentes ante as xeracións, que non menores. Diversas investigacións, por exemplo, como esta realizada por Johnson e tamén Kruger, demostraron empíricamente que actitudes ao traballo mudaron ao longo do tempo, pero non existe evidencia algunha de que a capacidade para afrontar a adversidade disminuíra. O noso segundo argumento, o de resiliencia. Durante eventos significativos, como por exemplo a pandemia da COVID-19, a nosa xeración demostrou resiliencia e adaptabilidade ao enfrontar desafíos sen precedentes. Atopamos formas innovadoras de seguir conectados, continuar ca nosa educación e apoiar a nosa comunidade. O que demostra unha capacidade para afrontar a adversidade incluso en circunstancias extremas. Estudos de resiliencia, por exemplo, como este realizado por Masten,
demostraron empíricamente que a capacidade de recuperación fronte á adversidade é unha característica universal do ser humano. Non está condicionada por factores individuais, senón que está condicionada por factores contextuais e tamén sociais. Masten, por exemplo, continuando con esta investigación, comprobou o que xa dixe anteriormente, que a capacidade non está determinada pola xeración, senón que está polo seu factor individual e tamén contextual no que vive o individuo. O noso terceiro argumento, o de saúde mental, a diferencia das xeracións, a nosa ten unha maior acceso á apertura hacia recursos de saúde mental, buscando apoio e axuda cando precisamos. Isto fortalece a nosa capacidade para afrontar a adversidade, ou outorgarnos ferramentas para manexar o estrés ou tamén a ansiedade. Estudos, por exemplo, como de Trends in Psychopathology across the adolescent years, realizados por Costello Copland e tamén polo Angol, refutaron a percepción popular de que os problemas de saúde mental durante a nosa xeración aumentaron nas últimas décadas. Os achados dos estudos suxiren que, a pesar dos desafíos únicos aos que nos enfrontamos hoxe en día, non estamos nunha peor situación de manexo da adversidade respecto aos nosos avanceiros. E como ben dixen no meu exordio, con esta báscula podo pesar os sectos e tamén persoas. Con o cronómetro podo medir o tempo da miña intervención e os meus compañeiros. Mais, como podo medir a capacidade que ten unha persoa para enfrontarse a unha adversidade? Moitas grazas. Así. No inverno, frío. Que saben destos nenos da vila? Eles ignoran o que eu penso mentres boto no corpo un gurruncho de caldo con broa, ou o que sinto cando estou no monte pingado, aterecido, vendo por entre a chuvia un fantasma bretemoso en cada árbore. Buenos días, soy Mateo Cao y vengo a hacer la primera refutación del equipo del campus de Compostela 4 en este debate. Nosotros decimos rotundamente que sí, la generación de cristal tiene una menor capacidad que las generaciones anteriores para enfrentar la adversidad, y lo hacemos basándonos en nuestra tesis. Las adversidades cambiaron, pero la capacidad menguó. Antes de pasar a refutar los argumentos, me gustaría profundizar un poco en nuestro argumento de la cultura de la inmediatez. Queda totalmente claro que, por desgracia, nuestra generación es altamente cortoplacista. Nos han acostumbrado a recibir estímulos inmediatos. No hay una mentalidad predominante que busque el bienestar a largo plazo. Tenemos una mentalidad, por desgracia, cortoplacista. Y esto no es mi opinión. Esto lo recoge precisamente el estudio de SADC-Pol, en el que afirma que hasta el 48% de los jóvenes admiten no tener capacidad de ahorro a largo plazo. Y 4 de cada 10 dicen no poder hacerlo a corto plazo. Ustedes piensen, otras generaciones no tuvieron condiciones más difíciles y sí lograron ahorrar y salir adelante. No existe una cultura del trabajo duro y el ahorro en nuestra mentalidad. Por otra parte, en el argumento experiencial dejamos claro que la generación de cristal lo es simplemente porque no ha experimentado los problemas tan severos que sí han tenido que experimentar otras generaciones. Por suerte, a nuestra generación le ha tocado vivir tiempos fáciles, eso es así, en comparación con otras generaciones. Y esto, ineludiblemente, nos hace estar menos preparados para afrontar grandes adversidades, simplemente porque no nos hemos tenido que enfrentar a ellas. Evidentemente, esta generación no tiene la culpa de su situación, nunca diremos eso. Pero no tratamos de menospreciar a nadie, simplemente poner en la balanza unas dificultades y otras. Pregunta, por favor. Poderíamos explicarnos que resulta unha adversidade e que non? E por que algunhas persoas, por que para algunhas persoas unha situación resulta unha adversidade e para outras non? Eso depende totalmente de cada uno, pero sí que es comparable a diferencia de lo que dicen ustedes. Sí que es totalmente comparable. Porque para algo existe este debate. Es un tema subjetivo, lo podrá juzgar cada uno. Nosotros estamos totalmente a favor de que sí que tenemos una menor capacidad. Y esto, mira, no sé si lo conocen ustedes, la escala de resiliencia Connor-Davidson.
o la escala breve de resiliencia. Son diversos estudios que pueden llegar a medir la capacidad de resiliencia de las distintas generaciones y les recomiendo que se informen acerca de ello antes de afirmar que es incomparable, como ustedes han dicho precisamente aquí. Ustedes en su exordio nos han hablado de una báscula y demás. Bien, ustedes básicamente están negando la existencia de este debate. Si fuese incomparable, ¿por qué estamos debatiendo? Evidentemente que lo es. Además de mostrarle las distintas escalas, ya le hemos dicho que es algo totalmente subjetivo. Y, bueno, a ver si ustedes recogen el guante en su siguiente intervención. En su tesis nos dijeron, la capacidad no es mayor ni es menor, es diferente. Nosotros decimos, diferente es la forma de enfrentar las adversidades, tal y como dicen ustedes en su primer argumento. Sí, diferente sí, pero para peor. Aplaudimos a esta generación por saber pedir ayuda, pero lo cierto es que, por desgracia, esta generación se ve superada por los problemas del día a día. Y así lo recogen los datos. Los problemas de ansiedad, por desgracia, han aumentado. No culpamos a nadie de su situación, pero las cosas como son nos hemos visto superados. Y así esto lo refutamos con nuestro argumento de inmediatez. Es el cambio de afrontar las adversidades. Queremos algo inmediato, a corto plazo. No miramos hacia adelante. Pregunta otra vez, por favor. Podería vostede definir capacidade de enfrontamento? Sí, la capacidad de enfrentamiento es precisamente la capacidad, la forma que tenemos cada uno de hacer frente a las adversidades. Si no supiese definir este término, simplemente no lo estaría mencionando aquí en este debate. También nos presentaron un argumento de resiliencia prácticamente, dejando entender que nuestra generación se ha enfrentado a dificultades. Perdone, ¿saben ustedes que nuestra generación tuvo que afrontar como millones de personas de nuestros padres se iban al paro y apenas quedaba una fuente de ingresos en nuestra casa? ¿De verdad creen ustedes que nuestra generación es poco resiliente, que se tuvo que enfrentar a una pandemia y seguramente nos hemos llevado la peor parte de esta pandemia, o de las peores? Somos poco resilientes, de verdad. También presentaron un argumento de salud mental. Miren, nuestra generación ha aparecido en las redes sociales y demás. Por desgracia, tal y como explicó mi compañero Andrés en su discurso inicial, estas redes sociales han podido mermar la autoestima, la confianza de muchas personas. ¿Acaso eso es bueno para la salud mental? Mira, nuestra generación, ya lo he dicho anteriormente, la aplaudimos totalmente, ha sido la primera en romper el tabú sobre la salud mental, pero lo cierto es que se ha visto superada en muchas ocasiones por problemas del día a día, por la ansiedad o por la depresión. No es serio decir que nuestra generación es la generación con una mayor salud mental, porque eso es totalmente cierto, totalmente falso. Las adversidades materiales, como dicen ustedes. Miren, perdonen, ustedes han venido a configurar la pregunta del debate tal y como ustedes han querido. No tiene ningún tipo de lógica en plantearlo así. Así que, tal y como dice nuestra tesis, las adversidades cambiaron, la capacidad menguó. Muchas gracias. En 1847, o físico inglés James Prescott Joule enunciou o denominado como principio de conservación da enerxía. A enerxía pode transformarse dunha forma a outra, pero a cantidade total desta mantense sempre constante. O principio de conservación de enerxía expresa que a enerxía nin se crea, nin se destrúe, transfórmase. Tal e como di a nosa tese, a capacidade nin é maior, nin é menor, é diferente. Bo día, son Alejandro Alvarellos e xunto con meu compañeiro Sergio Casal representamos o Campus Vida da Universidade de Santiago de Compostela, equipo 1. Gustaríame comezar esta primeira quenda de refutación en contra desenvolvendo maior profundidade os nosos dous primeiros argumentos. O primeiro, o de cambios nas formas de enfrontamento. Este estudo daqui, realizado por Infurna e Lutar, atopou que as estrategias de enfrontamento que enfatizan as emocións positivas poden axudar a promover o benestar emocional e a adaptación saudable, incluso en medio de circunstancias adversas. Estes achados suxiren que a xeración da saúde mental pode estar empregando estrategias de enfrontamento positivo para tratar os desafíos contemporáneos. O noso segundo argumento, o de resiliencia. As análises de datos longitudinais que seguen as persoas ao longo do tempo poden proporcionar unha maior profundidade de como as experiencias e desafíos de vida influen no desenvolvemento da resiliencia.
Estudos como este de Luthar, Cicchetti e Becker empregan esta tipoloxía de datos para examinar a resiliencia en poboación xuvenil durante lustros, atopando que a meirande parte dos individuos son quen de recuperarse de experiencias adversas e continuar o seu desenvolvemento de xeito saudable. Pasemos agora á liña argumental do equipo rival. En primeiro termo, fálanos de Balbino. Encantoume ese exordio. De feito, se pasamos ao final, estou incluso por empregalo nos en contra. Porque Balbino é o exemplo perfecto de que as adversidades que tiña eran distintas aos nenos da vila e distintas ás nosas, pero non por iso ninguén, nin os nenos das vilas, nin nós, temos menos capacidade. Adversidades distintas, capacidade distinta, tal e como di a nosa tese. Despois, en segundo lugar, faláronos dunha tese que di a adversidade cambiou, pero a capacidade menguou. Case, pero non. A súa tese debería ser adversidade cambiou, pero a capacidade mudou. A capacidade é diferente. Adiante, por favor. Sosteniendo que son comparables las distintas adversidades cuando nosotros les hemos presentado distintas escalas para medir la resiliencia. Bueno, esa pregunta encátame que a faga porque iba a respondela despois, pero eu non vin hoxe aquí a darlles clases de estadística. Pero se as necesitan non hai ningún problema. En estadística hai dous tipos de estudio. Estudos micro e estudos macro. As propostas que vostedes falan sobre a resiliencia só se poden aplicar en estudos micro, é dicir, con unha porcentaxe de poboación moi limitado. Se queremos falar de xeracións, teríamos que facer estudos macro, que, por certo, a resiliencia non se pode empregar en estudos macro. A próxima vez que o busquen, intente completar a información. Despois, as preguntas que ya realicei ao compañeiro, respondeu exactamente o que queríamos que respondese. A primeira pregunta responde, depende de cada persoa. A segunda persoa, a segunda pregunta sobre a capacidade de enfrontamento, a que ten cada un. Efectivamente, ten vostede razón. Como cada un ten unhas adversidades distintas e cada un ten unha capacidade distinta, a súa forma de afrontalas é distinta, non menor. Vostede mesmo nas respostas a nosas ambas preguntas xa nos deu a razón. Despois nos seus argumentos, o primeiro, o de psicolóxico, fálanos de que temos un menor tolerancia e maior depresión e ansiedade. É curioso, non? Porque xusto como explicou o meu compañeiro Sergio co seu argumento de saúde mental, demostramos como a xeración de cristal, a que temos hoxe aquí, a xeración da saúde mental, está a empregar as ferramentas que lle proporciona o Estado para afrontar estes problemas de saúde mental. Somos a xeración con máis conciencia sobre esta temática en toda a historia. E no seu segundo argumento, o de cultura da inmediatez, di que somos cortoplacistas. É posible que sexamos cortoplacistas. O que non entendo é a relación que ten ser cortoplacistas coa nosa capacidade para enfrontar as adversidades. Non ten absolutamente nada que ver. E despois falanos de que as redes sociais son unha fábrica de aditos. Sí, é posible que sexa unha fábrica de aditos, pero na seguinte refutación dareilles unha definición de capacidade que sí se acota ben ao tema do debate. Permítame agora para finalizar que lles diga unha cousa. Este debate non é novo. As xeracións anteriores sempre consideraron as seguintes: máis débiles, menos capaces e menos preparadas para enfrontar as adversidades. Desde que xorde no ano 4000 antes de Cristo a primeira civilización, a civilización mesopotámica, levase dando este debate xeración tras xeración. Tras 6000 anos de debate non podemos extraer ningunha conclusión clara. Como di a nosa tese, a capacidade nin é maior, nin é menor. É diferente. Moitísimas grazas. Na miña casa estaban abraiados cos esforzos que eu facía para ir todos os días á escola. Moitas veces teño erguido ás 3 da mañán para escadullar ou xuntar monllas. Enxaguaba a cara no regueiro e ás 8 xa estaba no pazo, cos brazos cansos e as mãos cheas de talos e proído nas esganas do pescozo. As adversidades cambiaron ao longo do tempo. As adversidades cambiaron, pero a capacidade menguou. Vostedes viñeron aquí e dixéronnos, a capacidade nin é maior nin é menor, é diferente. Bueno, eu voulle a corrixir.
A capacidade non é maior, si é menor e, polo tanto, é diferente. E eu podo demostrar, non como vostede me fai. Mire, podo demostrar cun estudo da resiliencia. Vostede falaba a min de estudos de resiliencia. Sácollos. Mire, este estudo de resiliencia psicolóxica a través da idade da Asociación Nacional de Psicología Evolutiva e Educativa da Infancia e da Adolescencia di: los resultados indican que existen diferencias na resiliencia en función da idade. Os adolescentes, é dicir, a xeración de cristal neste caso, son menos resilientes que os adultos, que eran de máis de 40 na mostra, que era unha mostra bastante grande. Xa o viron, evidentemente a súa tese queda totalmente desmontada. É que a resiliencia é esa capacidade pola que preguntaban. Podémolo medir en resiliencia, xa yo explicaba, temos medidas para a resiliencia. Pódese comparar perfectamente, fixémolo e ganamos, nese sentido. Mire, vostedes falábanos aquí dun argumento de cambios nas formas de enfrontamento. E decíanos, sacábanos o estudo e decíanos, pode estar empregando? Pois pode que sí, pode que non. Eu trouxenlle evidencias serias. Mira, evidentemente hai un cambio nas formas de enfrontamento, pero un cambio a peor. E é o que vemos no noso argumento de cultura da inmediatez que refuta completamente isto. Isto vémolo, mire, eu cito ya Miguel Ángel Hernández, catedrático de Medicina Preventiva nas universidades de Navarra e Harvard. Afirma que a relación entre a inmediatez, a frustración e as tendencias depresivas é clara. Ademais, esta cultura da inmediatez pode desencadear trastornos de ansiedade e obsesións, como lles explicamos no noso argumento psicolóxico. Dígame. Se, como xa explicamos, eses estudos non sirven, pois son micro e non macro, como se pode medir a capacidade dunha persoa para enfrontarse á adversidade? Mire, volvo a repetir porque parece que non o entenden. É a resiliencia. Eu non sei de onde sacou vostede que este estudo era micro. Despois, con calma, lea o vostede e xa falamos deso. Pero vamos, senón, contactamos coa directora do estudo e a directora de mostras. Sigo co meu discurso. Cambios nas formas de enfrontamento. Queda totalmente refutado pola cultura da inmediatez. É evidente. Despois, vostedes tiñan un argumento de resiliencia. Eu, de verdade, nese momento dixen, bueno, este é o noso día. Viñeron aquí a falar de resiliencia cando nós é que vamos a ganar o debate ca resiliencia. Mire, vostede díxome que a meirán de parte de xente se recupera de situacións adversas. Pois posiblemente sí, pero que a meirán de parte de xente se recupere non quere decir que agora se faga con menor capacidade. Evidentemente, a maior parte de xente se recupera, pero eso non quere decir que teña máis ou menos capacidade. É que non ten que ver coa pregunta do debate, pero nada. Eu mencionolle este estudo de resiliencia da Universidade de Sydney, que o que nos di é que cambiou todas as investigacións previas da resiliencia, deixando de estudala como un rasgo, como vostedes pretenden facer, senón como un proceso que implica factores internos e, sobre todo, externos, e destacan, ven a reforzar o noso argumento experiencial. Precisanse as experiencias para esta resiliencia. Dígame. Como podemos comparar o enfrontamento dunha persoa a unha adversidade se cada forma de enfrontarse a unha adversidade é distinta e as adversidades son distintas para cada persoa? Home, pois é moi interesante esa pregunta, pero mira, aínda que a maneira de enfrontarse sexa distinta, pode ter menor ou menor éxito, e esa é unha forma de cuantificalo moi boa. E, ademais disto, independentemente na maneira que te enfrontes, por exemplo, a un exame de matemáticas, un pode aprobar, outro pode suspender, e podemos comparalo. Ou podemos comparar, non sei, o exame de conducir, o exame de traballar. É dicir, o éxito é unha forma bastante boa, neste caso, para medilo, para medir esta capacidade de enfrontamento e, sobre todo, a resposta, non? E despois vostedes teñan un argumento de saúde mental e decíannos, a xeración de cristal ten acceso a estes recursos, pide axuda. Mire, pedir axuda é un síntoma de que teñen un problema moi serio, como vemos, por exemplo, nesta gráfica do Sistema Nacional de Saúde, no que aumento da ansiedade. Isto é un síntoma, non é unha consecuencia, é un síntoma de que non son capaces de afrontar a adversidade. E, ao non ser capaces, é cando se desenvolven toda esta clase de problemas. Miren, Stress by Age, sobre da American Psychologists Association, case a metade da Gen Z e o tercio dos millennials informan sentirse ansiosos ou estresados casi todo o tempo. Como van ser capaces de afrontar a adversidade? É que, precisamente, as adversidades cambiaron, a capacidade minguou. Moitas grazas.
todos nós, hoxe aquí presentes, somos o maior exemplo de que a xeración de cristal, sinxelamente, non existe. Se somos unha xeración de cristal, como é posible que hoxe haxa aquí máis de 80 individuos pertencentes á mesma debatendo sobre nós mesmos? Dirán que somos fráxiles como o cristal, pero nós, como o equipo rival, pese a súa postura, somos o exemplo perfecto de que isto, sinxelamente, non é así. Somos a máxima representación da fortaleza e capacidade de enfrontamento da que goza a nosa xeración. Bo día, son Alejandro Alvarellos e xunto con meu compañeiro Sergio Casal representamos o Campus Vida Universidade de Santiago de Compostela, equipo 1. Gustaríame comezar esta segunda quenda de refutación en contra desenvolvendo maior profundidade o noso terceiro argumento. O da saúde mental. Estudos como este de aquí, realizados por Brackett e Rivers, atoparon que a inteligencia emocional está asociada con mellores resultados na saúde mental e no benestar emocional. O que suxire que a xeración da saúde mental, que creceu nunha época de maior concienciación emocional, pode estar mellor equipada para enfrontar desafíos emocionais. Sinxelamente, con este estudo que acabo de presentar e con esta co que acabo de decir sobre a saúde mental, queda totalmente refutado o seu argumento psicolóxico. Levoume aproximadamente uns 20-30 segundos. Insisto en Balbino, de verdade, o sea, que é un grandísimo exemplo, claro. Claro que Balbino ten adversidades distintas aos nenos da vila. El mesmo di. Claro que Balbino ten adversidades distintas ás nosas. Por iso mismo, as súas formas de afrontar a adversidade son distintas. Non son menores. Cada un ten que adaptarse ás súas adversidades e, por ende, empregar unhas formas de enfrontamento diferentes, non menores. Adiante, por favor. Mire, fálame vostede de intelixencia emocional, eu non sei moi ben que ten que ver ca saúde mental, e por que está asociada con mellores resultados ca saúde mental cando os datos que lle dimos remostran claramente o contrario e ademais que é un síntoma de que non son capaces de afrontar a adversidade? Están asociados porque se vostede ten unha mellor calidade da saúde mental, terá unha mellor forma de enfrontar as adversidades, e o mellor disto non é que o diga eu, dicíano Brackett e Rivers, expertos na temática, se fora a miña opinión, pero a verdade é que non o é. Despois, ademais, falando diso, o que máis me gustou foi cando lle formulei a pregunta, non? E díxome, é moi interesante esa pregunta. Si, a verdade é que sí que é moi interesante, tiña vostede razón. E máis, é moi interesante tamén a súa resposta. As dúas primeiras responderon exactamente o que nós queríamos que responderan. E nas dúas seguintes, sinxelamente, non souberon responder. Despois explicaremos por que hai un sentido detrás disto. E despois fálanos, no seu terceiro argumento experiencial, en que a adversidade prepara a túa capacidade de enfrontamento. Teñan razón, evidentemente. Canto máis se enfronta un individuo a unha adversidade, máis preparado está. Pero que a xeración de cristal sí que afronta adversidades. Afronta adversidades que sinxelamente son diferentes a dos restos das xeracións. Pero non menores. Como xa explicou o meu compañeiro Sergio, por exemplo, nunca na historia se sufriu unha pandemia tan grande como a da COVID-19. Quenes foron uns dos máximos implicados nesa pandemia? A xeración denominada por eles xeración de cristal. E despois fálanos da capacidade de enfrontamento que, tal e como responderon coa nosa capacidade de enfrontamento. É verdad, cada un ten unha forma de enfrontarse distinta. Agora, entendamos por que lle formulamos... Adiante. Aumentos de los trastornos mentales encima de la mesa, ¿cree que de verdad la generación de cristal ha afrontado de una forma más exitosa y con mayor capacidad la pandemia? Totalmente correcto. Claro que afrontamos de mellor maneira porque tiñamos máis recursos. A definición de capacidade fala de que temos que empregar os recursos para mellorar a nosa capacidade. As preguntas que lle realizamos ao equipo rival hoxe aquí non son froito azar. Tiñan un obxectivo moi claro. Este era aplicar o método socrático, tamén denominado mayéutica. Esta consiste en realizar preguntas a unha persoa de tal xeito que esta exprese por si mesma conceptos que xa estaban latentes na súa mente, demostrando ao interlocutor que o que quería coñecer sustentábase en realidade en simples prexuizos. Precisamente isto foi o que realizamos cas preguntas que lle formulamos ao equipo rival. Poñer en coñecemento deles as debilidades que a súa postura tiña e que eles mesmos xa coñecían. Permítame para finalizar que lle realice unha pregunta. Como decide o xurado hoxe que equipo gaña aquí? A través dunha rúbrica na cal poden medir a nosa actuación ao longo do debate. Mais, como podemos medir nós a capacidade de enfrontamento que ten un individuo a unha adversidade? A imposibilidade de poder comparar capacidades demostra que non hai unha xeración cunhas capacidades maiores ás doutras. Tal e como di a nosa tese, a capacidade nin é maior nin é menor. É diferente. Moitas grazas.
A felicidade da súa vida depende da calidade dos seus pensamentos. Marco Aurelio. Moi bo día, son Sergio Casal, e estudo como compañero Alejandro Averellos, presentamos o Campus Vida da Universidade de Santiago de Compostela, equipo número 1. Primeiro, agradecer ao equipo rival e tamén ao xurado a posibilidade de estar hoxe aquí. A través da nosa tese, a capacidade nin é maior nin é menor, senón que é diferente, defendemos unha rotunda postura en contra ao longo de todo o debate ante a pregunta plantexada hoxe aquí. A xeración de cristal ten unha menor capacidade para afrontar a adversidade que as anteriores xeracións? Antes de expoñer os argumentos, é de vital importancia recordar e definir que é a mayéutica. Esta consiste nunha arte de saber preguntar, para que a persoa que se pregunta poida contestar adecuadamente, é dicir, que obteña ao seu interior a resposta correcta, a verdade. Grazas á técnica socrática e tamén as preguntas formuladas polo meu compañero Alejandro, podemos corroborar a nosa tese e amosar a verdade sobre este debate o equipo rival. A nosa lía argumental baseouse en 3 sólidos argumentos. Grazas ao argumento de cambio a favor de afrontamento e tamén a investigación realizada por Johnson e tamén Kruger, fomos quen demostrar empíricamente que a capacidade para afrontar a adversidade non disminuiu, senón que é diferente, como ben reflexamos durante a nosa tese. Grazas ao segundo argumento, o de resiliencia, podemos comprobar que a capacidade de afrontar desafíos non está determinada pola xeración do individuo, senón que está determinada por factores individuais e tamén contextuais, como ben indica a investigación mencionada anteriormente por Masten. E grazas ao noso último argumento, o de saúde mental, fomos quen de corroborar, a través do estudo realizado por Costello Copland e tamén Angol, que a pesar dos desafíos únicos a que nos afrontamos hoxe en día, non estamos nunha peor situación de maestro de adversidade cos nosos avanceiros, demostrando de novo que a capacidade nin é maior nin é menor, senón que é diferente. Ora gustaríame repasar os argumentos do equipo rival, mediante os cales os refutamos totalmente. Por exemplo, o seu argumento psicolóxico, que o refutamos co argumento de saúde mental, xa que empregamos ferramentas hoxe en día o que o Estado nos aporta. Polo tanto, é beneficioso para nós que hoxe en día temos estas ferramentas para apoiar e buscar apoio na nosa comunidade. En segundo lugar, o seu argumento cultural, o refutamos con o seu argumento de cambio na forma de afrontamento, xa que, de novo, corrobora a nosa tese, nin que nin maior, nin é menor, senón que é diferente. E tamén o seu argumento experimental, que o refutamos con o seu argumento de resiliencia. Gustaría tamén aclarar que o seu Xordi de Malvino quedou refutado grazas á liña argumental e mediante a nosa tese, que a capacidade nin é maior, nin é menor, que é diferente. Tamén, por exemplo, o meu compañeiro, aplicando de novo o método socrático mencionado anteriormente, foi capaz de amosarlle ao equipo rival a verdade sobre o debate. Como ben demostramos, a capacidade depende de cada un, e non o digou, senón tamén o dixeron eles. Polo tanto, a capacidade nin é maior, nin é diferente. Moitas grazas. Hai quen di que todo o que nos acontece está sinalado de antemán, que andamos por camiños mallados, cada cual vai polo seu, queira que non, como se o levase un anxo ou unha meiga. Eu non creio tal cousa. As máis das cousas podemos gobernalas, e acontecerán segundo nós queiramos. Boas tardes, bos días. Son Carlos Arjona e, antes que nada, grazas a todos por estar aquí e por darnos o meu equipo e a min esta oportunidade. Para encabezar esta conclusión, quero reafirmar a nosa postura totalmente a favor respecto á pregunta formulada que a nosa tese. As adversidades cambiaron, mas a capacidade minguou. Apoiada tanto nos 3 argumentos que expuxo o meu compañeiro ao comezo deste debate, como nas concluíntes refutacións que tiveron lugar hai tan só uns momentos. Comezarei por sintetizar brevemente o transcurso deste debate. En primeiro lugar, o equipo contrario presentou o seu argumento de cambios nas formas de enfrontamento, que quedou totalmente refutado polo noso argumento de cultura da inmediatez. Unha xeración de adictos á dopamina, sen paciencia, sen concentración, polo seu abuso da tecnoloxía, como proba o estudo da UNESCO, é incapaz de enfrontarse estes cambios nas formas de enfrontamento, un cambio a peor. Ademais, como dixo o meu compañero Mateo, non existe unha cultura de aforro e de traballo duro na nosa xeración. En segundo lugar, presentaron o seu argumento de resiliencia, que quedou totalmente invalidado polo noso argumento experiencial.
sen vivir experiencias relacionadas ca adversidade severa, non poden prepararse para ela. Así o demostra o estudo da Universidade de Sydney, que entende a resiliencia non como un rasgo, senón como un proceso, polo que a experiencia é imprescindible. Ademais, como presentou tamén o meu compañeiro Andrés, o estudo, non o dicimos nós, o estudo da Asociación Nacional de Psicología Evolutiva demostra que os adolescentes son menos resilientes que os adultos. Por último, presentaron o seu argumento de saúde mental, que quedou totalmente refutado polo noso argumento psicolóxico. Que os maiores niveles de ansiedade e depresión que ten a actual xeración, está claro, como dixo o meu compañeiro Mateo, que o entorno está superando con creces a súa capacidade e así o recollen os datos. O meu compañeiro Andrés presentou precisamente esta ansiedade cos cardióficas do Sistema Nacional de Salud como un síntoma desta incapacidade. Vostedes consideran normal ter problemas de saúde mental. Nós pensamos que un problema grandísimo desta xeración que sexa polo que sexa non é capaz de afrontar esta adversidade. Preguntaron por que varía a concepción da adversidade. Os compañeros responderon claramente pola diferencia en habilidades. Tamén como medir a capacidade. Pois tamén moi simple. Pola resiliencia e polas escalas como a Connor Davidson. Tamén preguntaron como se mide a maneira de enfrontarse se é distinta. Pois tamén claramente polo éxito. A capacidade non é maior, si é menor e, polo tanto, é diferente. Tras este resumo, recordemos brevemente os tres argumentos expostos polo noso equipo ao comezo deste debate. En primeiro lugar, o psicolóxico, en segundo, de cultura de inmediatez, en terceiro lugar, experiencial. O Belvino que describiu Neira Vilas representa a todas as xeracións anteriores que sabían que o porvir estaban a enfrontar un mesmo a súa adversidade, que non culpaban, que non se excusaban nun contexto. Vemos con isto claramente que as adversidades cambiaron, pero a capacidade minguou. Moitas grazas. Bueno, pois moitas grazas a todos e a todas. Agora vámonos retirar a deliberar e non sei moi ben cando van sair os resultados, pero bueno, xa vos avisarán da organización.
Sí, porque así van a escontar todo o mundo e se vai escuchar. Non fai falta pegarse moito, vale? Vale, Porque isto, vale, vale. sabes que escoitas por altavoz un pouquiño. Ok, gracias. Vale. Sabes aquí? En calquera dos micros, vale? Cando este en rojo, ojalá. Vale. Vale. Encende, vale? E falades. E apagades.
Pulsas aquí. Moi bo día a todas e todos. Desculpade esta presentación así un pouco informal, pero que non temos micros nos atriles. Antes de comenzar xa oficialmente, se xa chega un representante de ambos equipos, facemos sorteo de posturas. Moi ben, pois ahora sí, benvidos e benvidas a esta fase semifinal do Parlamento Xove 2024. Antes de nada, agradecer á Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude por organizar este certame un ano máis. Presentámonos, non somos Carlota Diego, a que vos fala, Alba Lorenzo. Recordamos a pregunta de debate, que xa tedes de sobra máis que traballada. A xeración de cristal ten unha menor capacidade para enfrontar a adversidade que as xeracións anteriores? E sen máis dilación, cando estedes preparados, damos comezo ao debate. Muy buenos días a todos. Sí. Ay, Dios santo, un mamut. Atrás, atrás. Ni se te ocurra acercarte. No se preocupen. Quédense detrás de mí y yo los protegeré y les aseguraré un regreso a casa seguro. Ahora sí, muy buenos días, excelentísimo jurado, compañeros debatientes y público aquí presente. Mi nombre es Pablo Domínguez y junto con mis compañeros de equipo, Daniel, Sofía y Claudia, del IES Nosa Señora dos Ollos Grandes de Lugo, vendremos a defender la postura completamente a favor ante la pregunta planteada para este debate. La generación de cristal tiene una menor capacidad para enfrentar las adversidades que generaciones anteriores. Antes de continuar, conviene definir unos términos que sin duda nos ayudarán en el transcurso de este debate. Y el primero de ellos, cómo no, generación de cristal. Y es que en el año 2012, la socióloga Montserrat Nebrera utilizó por primera vez este término para hacer referencia a la generación Z. Es decir, nacidos entre mediados de los 90 y finales de los 2000. Y por adversidad llamamos a aquella situación desfavorecida en la que se encuentra alguien que no depende de su propia voluntad. Es decir, no depende de uno mismo que suceda o no. Dicho esto y apoyados en nuestra tesis, denles todo y no tendrán nada, extraemos nuestros tres argumentos. Un primero de ellos, de hiperpaternidad. Y es que un primero de educación. Es que como sabrán, esta es la responsable de formarnos como personas. Y esta está llevada a cabo por nuestros padres. Y según la autora Eva Milet, en su libro Hiperpaternidad, estos están haciendo un abuso de ella. Estoy seguro de que saben que a base de errores aprendemos. Bien,
Si no cometemos errores, nunca conseguiremos aprender cómo enfrentarnos a ellos de manera correcta y, por tanto, a sobrepasar nuestras adversidades, pues afirma esta misma autora que la hiperpaternidad produce niños dependientes, niños que no se sienten capaces. Es por ello que el modo en el que educamos a nuestros hijos afecta directamente en su desarrollo y, por tanto, en su capacidad para hacer frente a las adversidades. Un segundo argumento de digitalización es que, como sabrán, somos una generación nacida como digital y la inmediatez a la que ésta nos tiene acostumbrados es de todo menos bueno. Según un estudio de la Universidad Oberta de Cataluña, nos afirma que vivimos en una sociedad de gratificación instantánea y soluciones rápidas. Y al no conseguir estas soluciones rápidas, nos frustramos. Y no sabemos sobrellevar esta frustración. Estamos ante un proceso de sobreestimulación, lo cual interfiere en nuestro desarrollo y, por tanto, de una vez más, nuestra capacidad para hacer frente a las adversidades. Y un último argumento de frustración, el cual es la inmediata consecuencia de nuestro anterior. Los niños de hoy en día no saben aceptar un no por respuesta. En el momento en que lo reciben, se frustran. Y no son capaces de sobrellevar esta frustración. Y lo peor de todo, no saben diferenciar cuáles son las verdaderas adversidades de las que no lo son. Hoy en día pensamos que no tener batería en nuestro móvil o no disponer de datos para conectarnos a Internet es lo peor que nos puede pasar. No, conflictos sociales, conflictos bélicos son de lo que hablamos. Esos son verdaderas adversidades. Todo esto respaldado por el autor David McCullough en su libro You Are Not Special. En resumen, apoyados en nuestra tesis, denles todo y no tendrán nada, extraemos nuestros tres argumentos. Un primero de ellos de educación, en el que decimos que la hiperpaternidad que ejercen los padres sobre sus hijos no les permite desarrollarse de una manera correcta e interfiere en su desarrollo. Un segundo argumento de digitalización, y es que la inmediatez a la que nos tiene acostumbrados la tecnología nos lleva a la sobreestimulación, que tampoco impide nuestro desarrollo. Y un tercer argumento de frustración, en el que afirmamos que los niños no son capaces de diferenciar cuáles son las verdaderas adversidades de las que no lo son y no saben sobrellevar estas. Yo he protegido a mi tribu, yo les he asegurado una vuelta a casa seguro. Lo que no sé es lo que harán las generaciones futuras. Muchísimas gracias. Pois moitas gracias, Pablo, pola túa intervención. Damos agora paso á quenta de introducción do equipo en contra. La luna vino a la fragua, con su polizón de nardos. El niño la mira, el niño la está mirando. Moi bo día a todos, distinguidos membros do xurado. Compañeras de equipo contrario, moita sorte para vostedes tamén, e querido público. O meu nome é Rui Villón, e xunto cas compañeras do equipo do Rafael Puga Ramón, Marta Pan, Leicia Paz e Antía Rei defenderemos a postura totalmente en contra da cuestión presentada neste debate. A xeración de cristal ten unha menor capacidade para afrontar a adversidade que as xeracións anteriores. Claramente consideramos que non é así, e para defender a nosa postura baseámonos na nosa tese. Non rompemos coa adversidade. Pero antes de comezar, para a básica comprensión da pregunta, gustaría definir un termo esencial. Xeración de cristal. Xeración nacida na década dos 2000, a cal ten fama de ser frágil, necesitada de axuda constante, e con expectativas pouco realistas. Unha vez claro este concepto, pasaría a exposición dos nosos argumentos, nos que baseamos a nosa tese e nos que afondaremos nas próximas intervencións. Un primeiro de diversidade, un segundo de oda a xeración Z e, finalmente, un xeracional. Comezando con o noso primeiro argumento, o de diversidade, onde lles ensinamos como cada xeración presenta diferentes características, e non por isto hai que estalas a someter a constantes comparacións. Por exemplo, temos os baby boomers, ou xeración dos 40 aos 60. Temos a xeración X, ou xeración dos 60 aos 80. E temos os millennials, ou xeración dos 80 aos 90.
Todas estas coas súas diferencias. Pois ben, vexámoslo na xeración X, os cales sofren unha condición chamada baixofondismo intelectual. E que quere dicir isto? Eles non son capaces de realizar tarefas as cales requiran un alto nivel de formación ou de destreza. Así o afirma Douglas Coupland no seu libro Xeración X. Estigmas semellantes tamén o teñen os baby boomers coas novas tecnoloxías, ou os millennials coa seguridade na rede. Isto non implica que sexan mellores ou peores xeracións. Continuando con o noso segundo argumento, o da xeración Z, onde lles poñemos en evidencia todos os desafíos contra os que loita a xeración Z. Por exemplo, un dos máis coñecidos, o cambio climático. Non está de sobre dicir que este problema non nos afecta só a nosa sociedade. Pois ben, segundo o estudo da Universidade Complutense de Madrid, ben podemos ver que a nosa xeración é a máis implicada. A alta porcentaxe do 80% da nosa xeración non dubida en tomar medida para loitar contra este cambio. Pois ben, outro aspecto que tamén cabe citar é a hora da crianza. Nesta xeración decidimos enfocala con novas ideas, as cales chocan coas arcaicas ideas, ás veces conflictivas, das outras xeracións. Nos optamos por formar os nosos fillos dun xeito agarimoso, resolutivo e educativo. Así afirma a revista académica de Tlatemoani. Para finalizar, o noso último argumento, o xeracional, no que mostramos como a nosa xeración se ve criticada e minguada só polo noso carácter resolutivo. Pois ben, segundo o estudo da Universidade da Fundación UNAMSO, ben podemos ver que a nosa xeración conta con prexuicios de invalidez só por cuestionar imposto, por renovar a situación. Pois ben, somos injustamente xulgados de incapaces, por non ser sumisos, por ser cristalinos. Pois ben, se co termo cristal se refiren á transparencia, teñen toda a razón. Nos evitamos quedarnos calados. Este aspecto é favorecido pola gran sensibilidade sensorial, unha capacidade que nos axuda a tener máis empatía e capacidade de procesamento de información á hora de resolver conflictos. E eso afirma o Instituto Tecnolóxico de Monterrey. Como xa dixen antes, este factor é un apoio positivo do que carecen as outras xeracións. E o que nos fai mellores á hora de resolver conflictos. Deste xeito, para recapitular, permítame lembralles a nosa tese. Non rompemos coa adversidade. E os nosos tres argumentos de diversidade, de o da xeración Z e xeracional. Actualmente, podemos pasear libremente polas nosas rúas, independentemente da nosa orientación sexual. Un simple desexo para Federico García Lorca. Moitísimas grazas. Moitas gracias, Roi, pola túa intervención. Pechamos así as quendas de introducción e pasamos á primeira refutación do equipo a favor.
Yo, Sir Daniel, de la corona de los Hoyos Grandes, tengo que anunciarle al preciado pueblo que vamos a afrontar una gran adversidad. El reino del Pugarramón está dispuesto a invadir nuestros terrenos. Se aproximan tiempos de guerra, hambre y pobreza, pero estoy seguro de que ante todo venceremos. Así pues, muy buenos días, mi nombre es Daniel y en el día de hoy tengo la gran oportunidad de realizar la primera de las refutaciones para el equipo del IES Nuestra Señora de los Hoyos Grandes de Lugo. Ya saben ustedes que el IES Nuestra Señora de los Hoyos Grandes de Lugo se postula totalmente a favor de que la generación de cristal tiene una menor capacidad para afrontar la adversidad. Y prueba de ello es nuestra tesis y nuestros 3 argumentos. Una tesis que dice así: denles todo y no tendrán nada. Respaldada por un primer argumento de educación, un segundo de digitalización y un tercero de frustración. Por otra parte, hemos tenido varias discrepancias con el equipo contrario, y es simplemente porque están equivocados. Y eso lo demuestro. Primeramente, voy a empezar por su exordio. Recita un precioso poema de Federico García Lorca, y finalmente, por desgracia, le disparan a nuestro querido introductor. Entonces ustedes consideran esto una adversidad. Pero saben ustedes, el hecho de que en el pasado hubiese más o menos adversidades no condiciona que ahora tengamos más o menos capacidad para afrontar la adversidad. Es una variable que no está relacionada con la capacidad para afrontar la adversidad. Por otra parte, en su primer argumento de diversidad, comparan a las diferentes generaciones y a sus diferentes características, cometiendo el grave error de decir cuál es mejor y cuál es peor. Hoy no estamos aquí para debatir cuál es mejor y cuál es peor, porque en el momento en el que ustedes dicen eso, se están saliendo del tema del debate. Estamos para debatir quién tiene mayor capacidad para afrontar la adversidad, y claramente las generaciones de antes. Por otra parte, usted también menciona, me ha llamado bastante la atención, una evidencia en su primer argumento de un autor llamado Douglas Couples. Y por si no lo sabe, este autor es un escritor de ficción, dramaturgo y artista visual. Por lo tanto, no es ningún experto en el tema y la evidencia hace que su primer argumento se caiga por su propio peso. Plantean también un segundo argumento de oda a la generación Z. Dicen ustedes que la generación Z tiene una alta participación en factores sociales. Sin embargo, ustedes no tienen en cuenta cómo el politólogo español Pablo Simón en sus estudios llega a la conclusión de que la generación Z es la que menos participación política tiene en las urnas. Así que si no trabajamos para hacer un cambio en las urnas, de nada sirve que nos manifestemos y por lo tanto la participación que ustedes plantean no es real. Me ha llamado también mucho la atención que para respaldar la idea de comparación generacional entre las anteriores y las de ahora utilizan una falacia. La falacia que recibe el nombre latín de post hoc ergo propter hoc, una falacia de causalidad. El hecho de que en el pasado hayan tenido una capacidad buena o mala para afrontar la adversidad no condiciona que en el presente se tenga. Esto es una clarísima falacia de causalidad que hace que de nuevo su segundo argumento se caiga por completo. Así que paso pues a desarrollar nuestra línea argumental más en profundidad. Recuerden ustedes, como les ha comentado mi compañero Pablo en su introducción, que planteamos un primer argumento de educación. Saben ustedes que la educación es la base de cualquier persona. Pero actualmente la mayoría de padres de la generación de cristal son padres helicóptero, que sobrevuelan constantemente a los hijos, generándoles una inutilidad emocional y práctica, que repercute no solo en su vida actual, sino también en la vida adulta, tal y como menciona la importante divulgadora científica en su libro Hiperpaternidad. Su pregunta. ¿Cómo pueden afirmar precisamente eso si son los adolescentes los que mejoran las situaciones familiares reduciendo la violencia? ¿Puedes repetir la pregunta? ¿Cómo pueden afirmar eso si son precisamente la generación de cristal la que mejora las situaciones familiares reduciendo la violencia? Eso no se relaciona con el tema del debate, pero en todo caso, todo lo que haga la generación de cristal no tiene efecto, ya que no tiene participación en las urnas, tal y como menciona el importante politólogo español Pablo Simón. Por otra parte, le estaba explicando nuestro primer argumento de educación. No solo los padres ejercen una sobreprotección, sino que esta sobreprotección también hace que se impida el error como método de aprendizaje. Un aprendizaje que es básico y que sin los errores no se lleva a cabo. Esto se ve reflejado en un libro llamado Afrontando la adversidad de Joaquín García Lanente, un profesor y psicólogo. Por otra parte, paso a desarrollar nuestro segundo argumento de digitalización. La generación de cristal se encuentra regida por la hiperconectividad, la inmediatez y la sobreestimulación. Y esto tiene una grave consecuencia en sus personas. ¿Por qué? Porque precisamente el importante neurocientífico Michel Desmarquet en su libro La fábrica de críticos digitales establece cómo la inmediatez y la sobreestimulación hace que tengamos una muy mala capacidad para afrontar la adversidad. Por ejemplo, reduciendo nuestra capacidad de concentración, tal y como demuestra también un estudio de la Universidad Oberta de Cataluña.
planteamos finalmente un tercer argumento de frustración, y es que la generación de cristal tiene unas altas expectativas, además de una gran tendencia a sufrir la frustración y una baja tolerancia a afrontarla, tal y como demuestra un estudio del Journal Psychological Bulletin, el cual dice que la generación de cristal sufre de perfeccionismo multidimensional, el cual, si no se cumple, nos frustramos. Por lo tanto, estamos mediatizados por la frustración. Así que recuerden, ante todo, denles todo y no tendrán nada. No tendrán ni siquiera la capacidad para afrontar la adversidad. Muchas gracias. Moitas gracias, Daniel, pola túa intervención. Pasamos agora á primeira quenda de refutación do equipo Iespuga Ramón. Pero como pode ser que non poida falar a miña propia lingua? Non me dejan hablar en gallego, me obligan a hablar en castellano porque el caudillo dice que el gallego es unha lengua para incultos. Por favor, non lle digades a ninguén que falo galego. Teño moito medo. Moi bo día a todos. O meu nome é Ledicia Paz e son a encargada de realizar a primeira refutación argumentativa neste debate. Lembremos que nos posicionamos totalmente en contra da cuestión presentada. É dicir, defendemos que a xeración de cristal non ten unha menor capacidade para afrontar as adversidades que as outras xeracións. Antes de comenzar a exponer os nosos argumentos, gustaríame comentar o exposto polo equipo contrario. Gustaríame comezar falando da súa tese. Denlles todo e non terán nada. Me parece que non están entendendo ben o que realmente ten a xeración de cristal. Queren saber o que temos? Pois ben, segundo un artículo da Universidade de Guanajuato, a xeración de cristal acepta realmente a omnipresencia da tecnoloxía, como vostedes dicen, pero realmente valora moitísimo máis a interacción humana. Pensamos no futuro, pero queremos actuar e vivir no momento. Temos moitísima solidariedade, un valor empático e moitísimo valor de resiliencia, efectivamente, do afrontamento da adversidade. Todo isto evidenciado polo mesmo artículo. Ademais, somos unha xeración que non permanece calada ante as injustizas e ante a vulneración dos nosos dereitos e tamén dos alleos, demostrando outra vez a nosa solidariedade, ¿sí? ¿Puede demostrar la fiabilidad de la evidencia que está enseñando? Un artículo da Universidade de Guanajuato. Continuo falando do seu primeiro argumento sobre a educación. Estándonos a dar a razón demostrando que son as xeracións adultas as que non están realmente afrontando correctamente a adversidade que é criar a un fillo. Entón, non están demostrando que sea culpa da xeración de cristal que nos estemos mal educados según vostede. Ademais, no noso argumento profundizaremos neste aspecto demostrando que a nosa xeración é a pioneira na educación. E, ademais, segundo a Revista Internacional de Investigación e Gobernabilidade, a xeración de cristal ten aprendido a comunicarse de forma asertiva e a pasar máis tempo coa súa familia. É dicir, ese impacto que vostedes creen que ten a mala educación na xeración de cristal realmente nos fai máis fortes, porque nos enfrontamos as adversidades de fronte. E, finalmente, gustaríame referirme ao seu terceiro argumento de frustración. Nel din que somos menos capaces que as demais xeracións de enfrontar e que nos frustramos moi rapidamente. Mais, segundo un estudo da Universidade Federal de Pernambuco, a resiliencia dos adolescentes nos permite enfrontar toda clase de adversidades e sempre cunha mentalidade positiva. Agora sí, unha vez rematados os nosos ataques, pasaría a expoñer os nosos argumentos. Comezarei polo noso primeiro argumento, o de diversidade, no que lles mostraremos que cada xeración ten as súas características febles e que non é xusto realizar unha comparación negativa cara a nosa. Se ben é certo que as outras xeracións teñen máis anos de experiencia que a nosa, isto non significa que posexan máis capacidade para enfrontar a adversidade. Os baby boomers, por exemplo, presentan un conflito ante o uso da tecnoloxía móvil porque moitos se negan a actualizarse, tal e como explica un estudo da Universidade das Américas, ¿sí? Te dice que no debemos comparar a las diferentes generaciones, sin embargo, es lo que usted está haciendo. Non nos estamos
poñer o mesmo nivel a nosa xeración que os demais en vez de intentar rebaixar as outras xeracións, demostrando que todas temos características febles, mas non por iso somos mellores ou peores a hora de enfrontar as adversidades. Continuo falando da xeración X, que tal e como explica Douglas Coupland no seu libro Xeración C, e ademais, outro estudo, xa que a nosa evidencia parece que quedou invalidada polo outro equipo, un estudo da Universidade de San Andrés, que espero que lle serva, a xeración X presenta o chamado baixo fondismo intelectual, que consiste en escapar da vida adulta a base de realizar tarefas por debaixo da súa capacidade ou formación. E finalmente os millennials precedentes á xeración Z, que tampouco se libra. Os millennials presentan un patrón de risco nas redes sociais relacionado co sexting, o ciberstalking e os secuestros con webcam, entre outros, segundo un estudo da Universidade de Murcia. Repito, isto non significa que as outras xeracións sean mellores ou peores, trátase de diversidade e de convivencia. Mais, se ainda non están convencidos, permítame presentarlles o noso segundo argumento, chamado Oda á xeración Z, na que lles mostraremos todos os retos os que a xeración Z xa está a enfrontarse e a manexar correctamente. Falemos, por exemplo, do cambio climático, ese problema real ao que toda a poboación debe facer fronte canto antes. Pois ben, segundo un estudo da Universidade Complutense de Madrid, a xeración Z é a máis concienciada neste aspecto, sendo o 80% da nosa xeración a que máis medidas toma para combatilo. Mais, cambiemos de tema. Volvemos outra vez ao tema da crianza, pois é normalmente dito, e tamén polo noso equipo rival, que a xeración Z é egoísta ou mesmo mimada. Pois ben, segundo un artículo da revista académica Tlatemoani, a xeración Z deixa de lado as condutas negativas á hora de crianza, fomentando unha educación máis positiva. Está claro que a xeración Z ten moitísimas características positivas e está tanto ou máis preparada para enfrentar a adversidade que as outras xeracións. Hoxe, estamos aquí, no Parlamento de Galicia, moitos membros da xeración de cristal reivindicando nosas liberdades e o noso dereito a falar en galego, como os nosos antepasados non puderon facelo. Moitísimas grazas. Moitas gracias, Ledicia, pola túa intervención. Damos agora paso ás segundas quendas de refutación, comezando coa quenda do equipo a favor. A comer pasteles. No tenemos suficiente para un pan y se atreven a sentenciarnos con pasteles. Pues bien, la sentencia final recaerá sobre la corona del Puga Ramón, porque la libertad ya está guiando al pueblo. En todo caso, muy buenos días, mi nombre es Sofía Piñeiro y hoy estoy aquí para hacer la segunda refutación argumentativa, totalmente a favor para Elías a Nosa Señora dos Ollos Grandes de Lugo. Antes de comenzar, me gustaría recordarles nuestra tesis. Denles todo y no tendrán nada. Pero antes de pasar a exponer nuestra propia postura, me gustaría referirme a lo que ha dicho el equipo contrario. Ustedes plantean 3 argumentos. Su primer argumento se llama de diversidad y ustedes nos dicen que cada generación es diferente y que no hay que compararlas. Entonces yo les pregunto, ¿para qué se presentan a este debate cuando la moción planteada es acerca de comparar las capacidades de las diferentes generaciones? Además, ustedes nos hablan sobre todas las generaciones para probar que somos iguales, y aunque eso no deja de ser una comparación, sigue escapándose de la pregunta del debate, como ya les ha explicado mi compañero Daniel. En su segundo argumento, titulado Oda a la generación Z, ustedes dicen que somos la generación que más medidas toma contra el cambio climático y que además educamos de forma cariñosa. Pues bien, yo les ruego que dejen los tópicos clásicos donde deben estar, es decir, en manos de Horacio, por ejemplo, y no con la generación Z, porque ¿qué clase de medidas contra el cambio climático tomamos cuando no vamos a las urnas, tal y como afirma el politólogo Pablo Simón? Y además, acerca de la educación, donde ustedes nos dicen que educamos de forma más cariñosa, pues bien, según nuestro primer argumento de educación, nosotros les decimos que no somos cariñosos, somos sobreprotectores. Vamos un paso más allá, tal y como afirma la investigadora científica Eva Milet en su libro Hiperpaternidad.
También plantean un tercer argumento llamado generacional, donde dicen que somos xulgados por cristalinos y por tener un comportamiento resolutivo. Pero yo les vuelvo a plantear, ¿qué clase de comportamiento resolutivo tienen las personas de hasta 25 años que todavía no pueden tener ningún poder político y que encima no utilizan su derecho de votar porque la participación política es muy baja? ¿Sí? Tendo en conta que o sistema electoral e a sociedade en xeral está creada polos adultos e non pola xeración Z, por que nos botan a culpa a nós? No digo que la culpa sea de la generación Z. Nosotros estamos debatiendo sobre el hecho de que la generación Z tiene una menor capacidad. No culpabilizamos a la generación Z por este hecho. Más bien decimos que es por culpa de la educación, la digitalización y la frustración, como recogemos en nuestros argumentos. Dígame. Evidencian que, según el Colegio de Economistas de Madrid, la generación Z es una de las más preocupadas por la política de su país. Aunque sea una de las más preocupadas por la política de su país, que nosotros no lo negamos, en el momento de la verdad, que son las elecciones, no acuden a votar, tal y como afirma el ya mencionado politólogo Pablo Simón. Y, por tanto, aunque estén tan preocupados, si no ejercen ese deber y derecho al voto, nada va a cambiar, por desgracia. Ahora sí, me gustaría decirles que si pudiesen ustedes repetir el artículo de una universidad que no nos ha quedado claro su nombre, se lo agradeceríamos mucho porque la verdad es que consideramos que en su segundo argumento falta una evidencia. Además, bueno, y ahora por último me gustaría pasar a exponer nuestra propia postura, pero no sin antes recordarles nuestra tesis. Denles todo y no tendrán nada. Nosotros planteamos un primer argumento de educación, en que decimos que la educación define fundamentalmente nuestra forma de actuar contra la adversidad, y nuestras capacidades a este respecto se ven mermadas por culpa de los padres helicóptero, acuñados así por el psiquiatra Foster B. Klein, constantemente sobrevolando a sus hijos y sin dejar que podamos hacer nada por nosotros mismos. Esto nos vuelve dependientes y, por tanto, no sabemos enfrentarnos a la adversidad sin la ayuda de nuestros padres. También tenemos un segundo argumento, de digitalización, en lo que decimos que la generación de cristal es la primera generación de toda la historia nacida como digital. Y la velocidad de expansión de esta revolución ha hecho que nuestra forma de relacionarnos con el mundo haya empeorado. Esto se debe a la sobreestimulación. Recibimos tantos estímulos que nuestra realidad es incoherente. Eso afirma el filósofo Zygmunt Bauman en su libro La modernidad líquida. Y como tenemos tantas cosas a las que atender, no aprendemos lo realmente importante, enfrentarnos a las adversidades que no están a un clic de distancia. Y por último, también planteamos un argumento de frustración, porque cuando nosotros no conseguimos esas expectativas tan altas que nos impone la sociedad, nos frustramos y nuestra salud mental se ve deteriorada. La frustración aparece y anula en gran parte nuestra capacidad de razonamiento y no nos impide enfrentarnos a las adversidades de forma correcta. Así, recapitulando, les recuerdo nuestra tesis. Denles todo y no tendrán nada. Monarcas absolutos han escuchado bien. La libertad ya está guiando al pueblo y una vez venzamos las adversidades, podremos comer todos los pasteles que queramos. Muchísimas gracias. Moitas gracias, Sofía. Damos agora paso á última quenda de refutación. Manual da boa esposa. Sección 7. Minimiza o ruido. A hora da súa chegada, apaga lavadora, secadora e aspiradora e intenta que os nenos estén calados. Pensa en todo o ruido que el tivo que soportar no seu pesado día de oficiña. Sección 11. Non te queixes. Non os satures con problemas insignificantes. Calquera problema teu é un pequeno detalle comparado con todo o que el tivo que pasar.
Bo día a todos. O meu nome é Antía Rei Felpeto e son a encargada de realizar a segunda refutación argumentativa neste debate. Lembremos que nos posicionamos totalmente en contra da cuestión presentada. É dicir, defendemos que a xeración de cristal non ten unha menor capacidade de enfrontamento da adversidade que as xeracións anteriores. Antes de comezar, gustaríame responder os seus ataques, que baseanse basicamente en intentar sacarnos o terreo de xogo, mentres que atacan o noso segundo argumento alegando que non posuíamos evidencia. Acaso as citadas palabras da Complutense de Madrid non parecen suficientes? Ou as da revista académica Tatemoan? Pois ben, na súa tese, mentres tanto, expoñen que denlles todo e non terán nada. Pois non opinamos que sen nada a xeración de cristal acada todo. Nun mundo onde, segundo o artigo de Hugo P., as xeracións anteriores rínse de chistes homófobos ou machistas na mesa, a xeración de cristal non o tolera e, por iso, tómanos por menos capaces ou por fráxiles. Pero nós somos capaces, como di a nosa tese, de romper coa adversidade e, como evidencia, un estudo da Universidade de Valencia, nós somos unha xeración capaz de transformar esta sociedade. Seguindo co seu primeiro argumento de educación, onde alegan que se non cometemos errores, non aprenderemos. Pois ben, de novo non estamos de acordo, porque, aínda que sí que acordamos en que a educación é algo moi importante, porque segundo a teoría de aprendizaxe de Freud, evidenciado polo psicólogo Albert Bandura, os nenos aprenden mediante o que ven principalmente dos seus pais, polo que se os nosos pais teñen unha grande capacidade de enfrontamento á adversidade, como vos expoñedes, nós tamén a teremos. Continuando co seu segundo argumento de digitalización, pois ben, segundo a Universidade de Valencia, a humanidade sempre lle foi máis sinxelo criticar e xulgar o descoñecido en vez de tratar de coñecelo, atrevéndose a subestimarnos sen facer autocrítica, porque segundo a Universidade de UDLA, a xeración adulta só lle dá un mal uso ás redes sociais, mentre que a xeración de suposto cristal emprega a tecnoloxía para atopar solucións, como se evidencia nun estudo da Universidade de Ecuador. Deste xeito, de novo, a xeración de cristal supera as adversidades. Deste xeito, ligarei isto co seu último argumento de frustración. Non negamos que poidamos frustrarnos, pero que nos din que as anteriores xeracións non o fixesen? Voulles dicir por que non se vía a súa frustración, porque non podían expresala, segundo un estudo da revista de La Voz de la Salud, ¿sí? Usted ha dicho que como nuestros padres han sabido afrontar la adversidad, nosotros también lo haremos. ¿No cree que eso es, de nuevo, otra falacia? No, porque se evidencia coa teoría de aprendizaxe de Freud, que está evidenciada coa o experimento de Alberto Bandura. Continuando con isto, as anteriores xeracións tiveron que recurrir a recursos como a prostitución para poder subsistir, cosa que a xeración de cristal evidentemente négase de novo e, como se verá no noso exordio, loita contra a gran adversidade que é o machismo. Agora pasarei a recordar a nosa tese. Non rompemos, rompemos coa adversidade, que baseamos nos nosos 3 argumentos, ¿sí? Generaciones anteriores también luchaban contra el machismo, como por ejemplo las sufragistas que pusieron las primeras piedras en el camino del feminismo. Sí, pero foron unha pequena maioría, mentres que nós, como con todas as folgas feministas do 8 de marzo, a xeración de cristal é a máis presente nelas. Sí. Usted aporta continuamente una afirmación respaldada por evidencias, pero ¿cuál es su razonamiento? ¿Qué? ¿Cómo? Usted afirma continuamente una afirmación respaldada por evidencias, pero ¿cuál es su razonamiento? Evidentemente, o meu razonamento é o que dicta a evidencia da Universidade do Instituto da Xuventude. Finalmente, o noso último argumento, o xeracional, onde desmontamos o termo de xeración de cristal e expoñemos a apreciación que fan as anteriores xeracións polo seu inmobilismo á hora de enfrentar a adversidade. Gostaríame comezar desmontando o termo de xeración de cristal, porque, desculpen, pero non remato de entender por que nos creen menos capaces. Nos imos en conta do pactado, do establecido, e por iso, tómanos por máis febles. Porque isto non o digo eu, afirmase así nun estudo da Fundación UNAM. Nós non somos de cristal frágil, somos de Duralex, un cristal para a nosa transparencia que se evidencia na súa dureza, na súa resistencia. Agora, a través dun estudo do Instituto Tecnolóxico de Monterrey, evidenciase que nós somos vistos de xeito polos adultos. Son eles os que fan esta apreciación subxectiva negativa. Apreciase mesmo na pregunta presentada. Neste mesmo estudo afírmase que nos posuímos un rasgo que nos fai ter unha maior reactividade emocional, pero non por iso somos máis febles. Hoxe é 8 de marzo. Maniféstome e loito contra a gran adversidade que é o machismo. Fago por min e polas miñas antepasadas. Moitas grazas. Bueno, fallo técnico. Moitas grazas, Antía. Damos agora paso aos turnos de conclusión. Recordade que agora invertimos a orde de intervención e cando estedes listos damos paso.
miña opinión, as mulleres deberían quedar na cociña. Os gays había que matalos e o galego é un dialecto de proletarios. Non atopo sentido a esas novas ideas que está a introducir a xeración de cristal. Moi boa tarde, xurado do equipo contrario. Son Marta Pan, a conclusora de Rafael Puga Ramón. Antes de nada, empezarei comentando a actuación do equipo contrario neste debate. Eles defenderon a postura a favor da pregunta presentada baseándose na súa tese, denlles todo e non terán nada, que basearon nos seus 3 argumentos. O primeiro deles, de educación, no que falan que os nenos son dependentes dos seus pais, que refutamos cun estudo de Albert Bandura que indica que os pais e os nenos son capaces de afrontar as adversidades. O seu segundo argumento, de digitalización, no que falan de que a inmediatez das tecnoloxías é prexudicial, que refutamos cun estudo da Universidade de Valencia, que indica que atopamos solucións precisamente nas tecnoloxías. E o seu terceiro argumento, de frustración, no que falan de que non diferenciamos as verdadeiras adversidades, que refutamos cun estudo da Universidade de Pernambuco, que indica que enfrontamos todo tipo de adversidades. Durante os turnos de refutación presentámosles unha pregunta sobre a mellora das situacións familiares a que responderon indicando que non é importante no debate, que quedou evidenciado polas miñas compañeiras, e outra sobre a preocupación da nosa xeración na política, mediante unha evidencia, a que contestaron indicando que a xuventude non vota. En cambio, o equipo a favor realizounos unha pregunta sobre a comparación entre xeracións, a que respondemos que estamos todos ao mesmo nivel afrontando as adversidades, e outra na que supuxeron que falábamos dunha falacia, a que contestamos co experimento de Albert Bandura. Agora, se me permiten, procederei a comentar a nosa actuación. Nos presentamos unha tese clara e contundente. Non rompemos coa adversidade, que se basa nos nosos 3 argumentos. O primeiro deles, de diversidade. Nel presentamos as adversidades das xeracións predecesoras a nosa, como as novas tecnoloxías ou o sexting. Cada xeración manifesta diferentes debilidades, pero non por iso ten que presentar menos capacidade. Evidenciámolo cun estudo da Universidade das Américas e outro de Murcia. O noso segundo argumento, de o da xeración Z. Nel presentamos a mellora das situacións familiares, o aforro enerxético ou a loita contra o cambio climático. Todos estes aspectos son mellorados maioritariamente, segundo a Universidade Complutense de Madrid, pola xeración Z. E, por último, o noso terceiro argumento, xeracional. Nel evidenciamos que a xeración Z é menos tolerante ante as injustizas e máis resistente. Ademais, captamos información e estímulos do exterior con maior forza e intensidade. Evidenciámolo cun estudo da Fundación UNAM e outro do Instituto Tecnolóxico de Monterrey. Por último, gustaríame recordar a nosa postura totalmente en contra coa nosa tese. Non rompemos coa adversidade. Recordemos as anteriores xeracións, que decidiron non afrontar as adversidades que se lles foron presentando ao longo da historia. En cambio, a xeración de cristal puido solucionar problemas tan importantes como o machismo, a homofobia ou a discriminación do galego. Seremos de cristal, mais non nos deixaremos romper. Moitas grazas. Moitas gracias, Marta. Damos agora paso á conclusión do equipo a favor, que será a que remate este debate de semifinal. Madre mía, señores, señores, es que no me lo puedo creer. No tengo cobertura, madre mía, no voy a poder subir la foto. Y el Puga Ramón va a pensar que no tengo amigos. De todas formas, muy buenos días. Soy Claudia del equipo del IES Hoyos Grandes. Y como ya nos hemos encargado de defender previamente en este debate, ante la moción, ¿tiene la generación de cristal una menor capacidad ante la adversidad que las generaciones anteriores? Nos posicionamos totalmente a favor, apoyándonos en nuestra tesis denles todo y no tendrán nada. Primero nos gustaría remitirnos a su línea argumentativa. Comienza con una tesis que dice que no rompemos con la adversidad. Y un primer argumento de diversidad, el que dice que cada generación tiene diferentes características y no hay necesidad de comparar. Pero como dijo mi compañera Sofía, aquí se equivocan 2 veces, porque sí estamos aquí para compararlas, pero no de quién es mejor o quién es peor, sino de quién tiene mayor capacidad para enfrentarse a la adversidad. Y como dijo mi compañera Daniel, presentan una incoherencia, porque que antes hubiese más o menos adversidades no significa que ahora haya más o menos capacidad. Luego presentan un segundo argumento que se llama Oda a la generación Z, que dice que es la más implicada, como por ejemplo en asuntos como el cambio climático. Pero señoras y señores, como ya les hemos contestado, ¿cómo vamos a ser la más implicada? Según el politólogo Pablo Simón, somos la generación que menos participa en el voto.
Y finalmente tiene un tercer argumento generacional que dice que somos más juzgados por ser transparentes o analíticos. Pero otra vez, ¿qué clase de comportamiento resolutivo tendremos si en verdad somos la generación que menos participamos y a la hora de la verdad la que menos tomamos medidas? Ahora sí pasemos a nuestra propia línea argumentativa. Comenzamos con un primer argumento educacional. Porque, señores, la educación es la que nos forja y por lo tanto la que determina nuestra forma de enfrentarnos a las adversidades. Presentamos el término de padres helicóptero, que son aquellos que llenan a sus hijos de una excesiva atención, como dice la psicóloga Eva Miret en su libro Hiperpaternidad del 2016, generando una gran dependencia emocional hacia los padres y eliminando el error como método de aprendizaje, por lo tanto, incapaces de enfrentarse a las adversidades. Un segundo argumento de agitación es que estamos en un mundo globalizado. Hoy en día no hay nada que la tecnología nos pueda dar, pero señores, denles todo y no tendrán nada. Y es que estamos expuestos a miles de millones de estímulos, acostumbrados a una respuesta inmediata que no se traslada a la vida real. Y entonces surgen dos problemas, como dice el neurocientífico Desmurget en La fábrica de cretinos digitales del 2023. El primero, la frustración, y el segundo, la incapacidad de enfrentarse a ella. Y precisamente de frustración les hablamos en nuestro tercer argumento, que decimos que la generación de cristal no aguanta una no por respuesta. Somos una sociedad muy exigente de altas expectativas, criando niños que esperarán todo del mundo y no darán nada a cambio. Dios, no sabía qué hacer, estaba tan preocupada, pero ¿saben qué, señores, señores? Finalmente mis padres, que viven muy lejos de mí, pudieron venir a casa y arreglaron el problema de la cobertura. Menos mal que están ellos, si no, yo no sabría qué hacer. Pero realmente creo que algo no está correcto, creo que me falta algo. Y después de este debate, ¿ustedes qué piensan? Igual es porque me lo han dado todo y ya no tengo nada. Muchísimas gracias. Pechamos así entón este debate de rol da semifinal. Damos vos a enhoraboa a ambos equipos pola participación e vémonos pronto.